Lembras o que ocorreu o 28 de abril? En Recursos de Galicia preferimos a luz fronte á escuridade. Por iso, imos impulsar solucións de autoconsumo en dous puntos críticos da nosa economía: os portos e os polígonos industriais. Desta forma serán máis autónomos enerxéticamente e, polo tanto, máis seguros. Quedarán blindados contra os apagamentos no sistema eléctrico xeral. Entre outras vantaxes, estas solucións de autoconsumo serán o resultado da maior auditoría enerxético-ambiental na historia de Galicia. Nos últimos meses estivémola deseñando e agora ímola iniciar nas próximas semanas. Durará un ano aproximadamente. Farémola con 4 obxectivos fundamentais: asegurar, reducir, abaratar e descarbonizar os consumos enerxéticos dos usuarios dos portos e dos polígonos. Podes saber máis consultando o noso blog entrando en www.rdg.gal.